paisaxes fortificadas, eu diría que máis interesantes de Europa, onde sempre vamos a encontrar que hai unha poboación en frente da outra. E a día de hoxe dá lugar ao que se coñece como as eurocidades, non? Onde podemos encontrar estructuras fortificadas a un e outro lado, temos a catedral, tamén moito patrimonio artístico en Valenza, sino tamén de amizade e de relación diaria, non? Estás no mercado de Tomiño, un mercado de excelencia em nível Galicia, somos 2 veces já mercado de excelencia. Temos uma variedade de produto muito bueno, muito fresco todos os dias dentro do mercado. Temos um espaço gastronômico onde pode chegar e poder comer aqui dentro do mercado. Um mercado que não tem olores. Temos aqui as portas abertas para receber a toda a gente que queira vir visitar nossos mercados. Vilanova de Cerveira é coñecida como a Vila das Artes e Tomiño como a terra de artistas, non? E iso é porque teñen unha longa tradición en cuanto á creatividade. É interesantísimo ver como hai moitos artistas que se van a instalar tanto a un lado como a outro lado, non? E isto foi o que fixemos aquí, un percorrido polas esculturas máis importantes, polo seu patrimonio e do compromiso da arte tamén, bueno, pois coa sociedade, non? Talaxonímia son os nomes do mar, franxa intermareal, as instalacións portuarias, ou a superficie do mar está nomeada, o fondo do mar está nomeado, é unha cousa que extraña a xente, as marcas en terra para os mariñeiros poder localizar os pesqueiros dentro dunha sociedade tradicional sin aparellos digitais, que coñecen perfectamente o fondo porque usan unha sonda, porque en función da natureza do fondo así arman os aparellos para os peixes que teñen que levar para a terra para vivir. Redeiras Atalaya é unha asociación de mulleres que nos dedicamos á montaxe e á reparación de redes de pesca. Esa é a nosa actividade principal, pero ademais de esa, nos temos outras actividades que son complementarias a dar a conocer o patrimonio mariñeiro mediante recepción de grupos, tanto de turistas como de nenos, como de grupos sociais interesados. E por outro lado, o que facemos é unha separación de residuos para que podan ser susceptibles de ser recuperados pola industria e ao mesmo tempo facemos artesanía con nosos materiais, con nosas técnicas que logo pasamos á exposición e á venta. Bueno, para mí o valor quizás destes días poder contactar con o territorio dende a conversación directa con as persoas que o coidan, ¿no? Xa hai xente que está completamente comprometida. Entrar directamente en contacto con eles te contagian un pouco ese compromiso. Eu saín como super emocionada e ilusionada tamén con todo o potencial o que podemos facer, ¿no? Atoparse con esta xente que dende a paixón e dende o compromiso se vuelca desa maneira no territorio, pues te enche de posibilidad.